Aquí estamos, ao pé do mar máis rico e produtivo de toda Europa. Un mar e unhas rías que lle deron de comer durante milleiros de anos a este país. Temos a fortuna de ser un pobo que habita un territorio único, cunha capacidade produtiva fora do común nos ámbitos pesqueiro, marisqueiro, agrario, gandeiro, forestal, enerxético, de recursos mineiros e de todo tipo. Témolo, por tanto, todo para sairmos adiante como pobo. Mais, porén, padecemos unha Unión Europea profundamente antidemocrática, cruel e inhumana, dentro e fora das nosas fronteiras. Non pode ser que as decisións políticas que teñen a ver precisamente, ou moitas delas, que teñen a ver co noso mar e coas nosas rías, non se tomen aquí, que se tomen en Madrid ou en Bruselas. E todo isto, todas estas políticas comunitarias, converteron a Galiza no país de toda Europa que tivo que desfacerse de máis buques pesqueiros e perder máis postos de traballo no mar. Non hai ningún outro caso na Unión Europea similar ás consecuencias padecidas aquí en Galiza. E que nos deron a cambio? Que nos deron? Deron uns cartos, sí. Subvencións en forma de fondos comunitarios precisamente destinados ao desguace de embarcacións pesqueiras, de forma amable e sofisticada. Pois nós, desde o Bloque Nacionalista Galego, dicímoslle a estes señores e señoras da Comisión Europea que nós non queremos a súa caridade. Esas subvencións para eles, que as metan onde queiran. Nós queremos vivir dignamente do noso traballo, honestamente, como sempre fixemos e como sabemos facer. E queremos poder tomar libremente as decisións que teñen a ver co noso mar ou coa nosa terra aquí, desde Galiza, non dende Madrid e dende Bruselas. Sabedes que o nacionalismo galego foi pioneiro na alerta e na denuncia do que significaba o proxecto da Unión Europea para Galiza. Mercado común europeo, ruína do pobo galego. Dixémolo antes que ninguén e mesmo en solitario. E, lamentablemente, o tempo dounos a razón. Sei que agora o moderno, o sofisticado é un futuro en verde, así nos din desde Bruselas e desde a Unión Europea. E que queren estes señores? Que queren? Que non poidamos producir, mais que sí vivamos do sendeirismo entre eucaliptos, que diría outra, do turismo rural, vannos empregar a todos e a todas en Altri, vamos traballar todos e todas nos parques eólicos mariños ou en terra a través de Iberdrola ou de Naturgy. Non, señores da Comisión Europea, máis unha vez. Aquí en Galiza somos un pobo traballador, que non lle debe nada a ninguén, e que o que ten é a base do seu propio traballo e esforzo. E aquí producimos alimentos. Alimentos que son imprescindíveis para o ser humano e, por certo, dunha calidade recoñecida en todo o mundo. Por tanto, teñamos confianza no futuro. Somos un gran país. Somos unha gran nación. Tomemos nós as rendas do noso mar e da nosa terra. Asegúrovos que se non o facemos nós, desde o Bloque Nacionalista Galego, se nós non nos defendemos a nós propios, ninguén o vai facer por nós. Demostremos o 9 de xuño que aquí en Galiza hai un pobo digno, que sabe loitar polo seu e conquistar o seu futuro. Moita forza, compañeiros e compañeiras.